farsa falaremos doutro momento de como maltratan vostedes os profesionais, pero mire, tiña vostede a pregunta por escrito. Unha vez lle pedín que non me respondese aquí como se fuera vostede un autómata. Lle preguntamos por privatizacións, polo caso do nepotismo e polo recorte, señora conselleira. Claro que vostede ten un compromiso, claro, non vai ter. Vive vostede da nosa sanidade, o seu marido, e incluso lle contratan estudios en persa da súa filla. Home, non vai ter compromiso, señora conselleira. Pero que mire, falamos do caso de nepotismo polo que asenteou o seu marido por segunda vez. Dicía a sentencia que ofrecía un panorama de ostensible desviación de poder o contemplar de forma curiosa como os tres aspirantes empataban tanto no currículum como na dedicación exclusiva e curiosamente no outro que era algo subjetivo, que era a valoración do seu proxecto, pois desempataba e o seu marido obtiña a puntuación máis alta. Indicaban ademais que efectivamente vostede, daquela era a máxima responsable do Servizo Galego de Saúde, e indicaban esa clara desviación de poder. Señor conselleira, nos non creemos nas casualidades. Segundo tribunal, segunda vez que forman persoas dependentes directamente ou próximas a súa consellería, e segunda vez que o seu marido empata a puntuación no currículo e na experiencia e desempata precisamente con ese proxecto. Non queremos pensar mal, señora conselleira, pero penso que vostede, xa que se negou a dar explicacións e comparecer nesta Cámara, debería dar as explicacións aquí, porque mentres vostedes viven e precisamente por eso teñen un compromiso claro para o seu beneficio da sanidade pública, os profesionais do Servizo Galego de Saúde están sendo maltratados, están sendo recortados, traballan nunhas condicións pésimas e moitos e moitas deles ni siquiera teñen acceso a ter un contrato como son os traballadores e as traballadoras eventuais. Por lo tanto, non veña aquí a responder como un autómata, a ler as cousas que traía preparadas, responde a